Os usuarios do Centro de Atención a Maiores de Castro Verde recibían este xoves a visita do delegado do Goberno en Galicia, José Miñones, quen chegou acompañado do presidente da Deputación, José Tomé, do alcalde José María Arias e da subdelegada do Goberno, Isabel Rodríguez. Tras saudar os residentes, a comitiva fixe un percorrido polo centro que dá acollida a unha trintena de persoas maiores e forma parte da rede de nove residencias gestionadas pola Deputación que se verá complementada con outras nove. E o funcionamento das nosas residencias non son residencias, porque acabamos de velo e son realmente eh, fogares, son fogares máis grandes cos que, que tiñan nas súas casas, pero son fogares por nosos maiores, onde forman unha nova familia. José Miñones enxalzou o modelo de residencias da deputación que segue a liña das políticas de benestar social do goberno de España e fixo fincapé na revalorización das pensións coa subida dun 8,5%, da que se beneficiarán 114.000 persoas na provincia, de las 1.130 son de Castro Verde. O sea, a pensión media de subilación pois pues, se sitúa exactamente nos 1.161 euros. É unha cifra récord histórica que nunca vivimos anteriormente e que con esta actualización do 8,5% desde logo vai a supoñer que cada pensionista galego pois pues, cobre uns 1.300 euros máis o ano. 1.300 euros que pode ser, e poderíamos perfectamente facer a, a relación de, do que supón unha paga extra máis. Pola súa banda, o presidente da Deputación lembrou que a institución provincial dedica un terzo do seu presuposto aos servizos sociais. Nos vamos a seguir acercando os servizos ao rural como facemos coas residencias e con moitas outras iniciativas en colaboración cos concellos, e de logo compartimos e respaldamos as políticas sociais e económicas do goberno porque son as que máis benefician as persoas, porque están feitas con criterio de justicia social e ademais son as máis acertadas, os lemas se demostrado que son as máis acertadas para frenar e revertir en menos tempo posible, en menos tempo posible os efectos da crise. Medidas que se adoptan para proteger os maiores e o resto da poboación máis vulnerable.